No que ten que ver con o que se aprobou no Consello de Política Fiscal e Financeira da pasada semana, a xuicio do Partido Socialista de Galicia, supón unha intervención en toda regla das comunidades autónomas e, ademais, unha intervención que nin dá solucións nin mellora as cousas. Por certo, un Consello de Política Fiscal e Financeira na que o Goberno de Galicia entrou dicindo que iba a defender os intereses deste país e na que saliu defendendo os intereses de Mariano Rajoy e non os intereses das galegas e dos galegos. Nos consideramos que o resultado deste Consello de Política Fiscal e Financeira é máis unha estrategia por parte do Goberno Central para meterlle o dente ás comunidades autónomas que para solventar os problemas reais da cidadanía. E hai casos, non? E cando falamos de comunidades autónomas con moita débeda que teñen dificultades para colocar a súa débeda no exterior e si se crean os famosos hispabonos, pois esa dificultade que teñen as comunidades autónomas con moita débeda, pois tamén as terán o Goberno Central se quere colocar esa débeda. E hoxe vamos a ver un exemplo da subasta de débeda pública do Goberno Central. A Galicia, como xa vos comentou o secretario xeral do Partido Socialista de Galicia, Pachi Vázquez, e o portavoz parlamentario Abel Losada, as medidas adoptadas polo goberno de Mariano Rajoy, coa suba do IVA, coa paga que se elimina aos funcionarios, a paga extra de decembro, e con o recorte nas prestacións por desemprego, supóñenlle cada ano, ou nun ano, 1.625 millóns de euros menos, que son máis ou menos 1.600 euros por familia, e se o queremos decir do outro xeito, arredor do 15% do orzamento da Xunta ou un impacto arredor do 3% do Producto Interior Bruto. Medidas que afectan a 270.000 parados, a 200.000 funcionarios e a 720.000 pensionistas, e medidas que teñen que ver con o pago dos medicamentos, co IBE, co recorte nas prestacións por desemprego e con, como decía, a paga extra dos funcionarios no mes de decembro. Pero hai máis. Este Consello de Política Fiscal e Financeira acordou algunhas cousas máis. A Galicia esíxelle este Consello de Política Fiscal e Financeira axustar o déficit do 1,1 ao 0,7 do PIB para o ano 2013. Isto quere decir un recorte adicional de 225 millóns de euros nas contas do 2013 para a Comunidade Autónoma de Galicia. E quere decir, ademais, que neste mes de xullo, no que estamos, no que o Goberno Central ten que facer xa fixar o teito de gasto para os orzamentos do Goberno Central, e no que a Xunta de Galicia tamén debe de fixar o seu teito de gasto para os orzamentos da Xunta, pois pode haber novos recortes. Novos recortes que, sumados ao custo que lle supón ás galegas e aos galegos os recortes de Rajoy de 1.625 millóns de euros, eses 225 millóns de euros de novo recorte por ter que axustar o déficit do 1,1 ao 0,7 no 2013 e, ademais, ese aínda non coñecido teito de gasto para o orzamento do 2012. Ben, pois todo isto está sucedendo na mentras o presidente Feijóo está ausente fora de Galicia, abandonando os galegos e as galegas neste momento de dificultades, sin comparecer no Parlamento de Galicia nun momento de extrema gravidade pola situación económica, polos recortes do señor Rajoy e o impacto que eses recortes supoñen para os galegos e as galegas. Pero isto tampouco non é unha actitude nova do señor Feijóo, non é a primeira vez que o señor Feijóo abandona as súas responsabilidades de goberno e abandona as galegas e os galegos á súa sorte. Por certo, esta información que hoxe dice algún medio de comunicación de que esa viaxe a Venezuela non se vai facer e se vai facer a xestión dende Galicia, poidera valer seguramente para as demais xestións que está facendo nos demais países. Evidentemente, claro, iso non se pode facer. O de xestionar as cuestións desde Galicia non se pode facer cando se lle pide o voto aos emigrantes, pero probablemente o presidente de Galicia donde tería que estar hoxe é aquí, en Galicia, dando contas no Parlamento de Galicia desta situación, destos recortes, de como lle afectan á cidadanía galega e de como lle van afectar os novos, este recorte de 225 millóns de euros adicionais
polo axuste do noso déficit. Pero claro, tamén é certo que sabemos que o presidente Feijóo os recortes xa os leva facendo dende hai moito tempo. E que nada menos que temos como balance de legislatura que o 80% do emprego público que se destruiu en Galicia foi para sanidade e educación. É dicir que se destruíron 2.000 empregos na sanidade e na educación públicas desde que o señor Feijóo goberna. E sabemos tamén, con datos recentes do mesmo do 1 deste mes, que de cada 5 dependentes que teñen dereito a prestación, 2 aínda están esperando en Galicia. E que Galicia é a segunda comunidade autónoma con peores datos de España. Por lo tanto, hoxe, unha vez máis, queremos exixirlle ao presidente da Xunta de Galicia, ao señor Núñez Feijóo, que deixe de escapar de Galicia, que deixe de escapar dos problemas que afectan aos galegos e as galegas. Non só dos problemas que afectan pola mala situación económica, sino tamén dos problemas que xenera o seu compañeiro de partido, Mariano Rajoy, cos recortes aos que nos ven sometendo, así como os problemas que xeneran os propios recortes que fai a Xunta de Galicia. Que dé a cara, que sabemos que esta é unha situación difícil e que é un momento difícil, pero os gobernantes teñen que saber estar á altura das circunstancias e dar a cara e explicar para que se fan as cousas. E, sobre todo, que dé a cara no Parlamento de Galicia, porque o Parlamento de Galicia ten que servir para poder explicarlle á cidadanía por que se fan as cousas e ten que servir para que se produzca o debate político necesario para chegar á cidadanía toda a información acerca de como lle afectan estas medidas que adopta o Partido Popular en Galicia e en Madrid. E tamén queremos exixirlle hoxe ao señor Núñez Feijóo, diante da nova situación que se dá con esta denuncia colectiva da Fiscalía para demandar a Nova Galicia Banco polos afectados polas participacións preferentes e as obligacións subordinadas, que o señor Feijóo lle exixa aos dirixentes de Nova Galicia Banco que se allanen diante desta demanda colectiva da Fiscalía. Porque si Nova Galicia Banco se allana diante desta demanda da Fiscalía, se pode acabar xa co sufrimento de moitísimas familias galegas, de 43.000 familias galegas afectadas polas preferentes de Caixa Nova e Caixa Galicia e de máis de 70.000 galegos e galegas afectados en xeral, tanto polas participacións preferentes como polas obligacións subordinarias ou subordinadas, perdón. Hoxe, ademais, sabemos que hai sentencias judiciais xa firmes que lle dan a razón aos afectados e que diferencian claramente entre o que son inversores e o que son aforradores estafados. E non fai falta, non é necesario continuar co sufrimento destas familias nin alongalo máis en demandas judiciales que se poden facer eternas, só con allanarse Nova Galicia Banco diante desta demanda da Fiscalía é suficiente para que os afectados poidan recuperar o 100% do valor dos seus diñeiros. E tamén ten que exixir o señor Feijóo, o señor Rajoy, na negociación que está levando a cabo coa Unión Europea, xa que no memorándum de rescate se baixou os pantalóns, que cando menos na negociación da letra pequena sexa capaz de que as autoridades comunitarias diferencien entre o que son aforradores, estafados e inversores. Porque, como seguro que xa todos ustedes coñecen, nese memorándum do rescate o único que se incluiu foi a obriga de elaborar unha normativa para o ano 2013 para evitar que no futuro se poidan reproducir estas situacións, pero en ningún caso se lle deu unha solución, como nos exixíamos aos afectados polas participacións preferentes. Tamén quería comunicarvos que o Partido Socialista de Galicia, PSOE, vai a estar donde está a cidadanía, na rúa, mobilizándose. Vamos a participar nas mobilizacións contra os recortes e a defensa dos servicios públicos que vai haber ao longo deste mes na nosa comunidade autónoma e en todas aquelas que reclamen que para sair desta crise non se sae con recortes a aqueles que non causaron a crise, non se sae destruindo
emprego público, nin se sae destruindo o poder adquisitivo das familias máis humildes e dos desempregados. Se sae subindo os impostos aos que teñen máis diñeiro, subindo os impostos ás grandes fortunas, se sae con políticas de crecemento e non se sae con políticas que o único que nos levan, como recoñece o propio goberno de Rajoy, é a máis recesión e a máis paro. Por iso vamos a estar movilizándonos e tamén chamando á cidadanía a que exprese a súa rabia e a súa indignación que sabemos que teñen, porque todos os días temos a nos arredor, nas nosas propias familias, a persoas que o están pasando mal por culpa dunha crisis que non provocaron.